Que tal? Boa noite, un saúdo. Hoxe é luns, xa día 9 deste mes de febreiro. Hoxe comenzamos a semana e facémolo adiantándovos a información desta xornada, tal e como iremos debullando cada un dos días desta nova semana que contigo principiamos e contigo queremos continuar. Grazas pola atención. Comezamos falando das xornadas que teremos mañá en As Pontes para o empresariado que queira poder beneficiarse das axudas que se van a entregar en base ao programa de reindustrialización. Falamos das axudas de transición xusta e falamos dunha charla de Endoigape. A nosa vila acollerá mañá unha xornada informativa e de asesoramento técnico para resolver todas as dúbidas sobre as axudas a fondo perdido e préstamos do IGAPE. Nas instalacións de Seara, no polígono Penapurreira, vaise desenvolver esta exposición destinada a asesoramento para identificar retos e explorar solucións innovadoras. Ofrecerase ao auditorio asistente un asesoramento individualizado sobre proxectos concretos e encaixe nas convocatorias. Tamén se vai ofrecer a posibilidade de revisar ou realizar consultas sobre unha solicitude concreta a unha axuda cun tempo para as preguntas logo da exposición inicial. E vaise pechar cun café networking para compartir experiencias e conectar con outros profesionais. A cita é mañá ás 10 da mañá coa recepción de asistentes dende as 9 menos cuarto. Logo teremos a benvita do alcalde Valentín González Formoso e da directora xeral do IGAPE, Covadonga Gatoca. Dende aí principiarase a exposición a cargo de Norberto Penedo Rei, director da área de competitividade do IGAPE, e Alberto Vivero Fernández, que é o director da área de financiamento. O obxectivo desta sesión é informar as empresas locais sobre as axudas dispoñibles nas zonas de transición xusta. Estas axudas están dirixidas a proxectos de investimento e iniciativas empresariais que xeren emprego nos municipios afectados pola transición enerxética, apoiando os territorios afectados, neste caso, polo peche das actividades mineiras e centrais térmicas. A xornada ofrecerá información detallada sobre estas e outras liñas de apoio dispoñibles, así como orientación sobre os instrumentos para dinamizar económicamente as zonas de transición xusta. Hai uns días concretábanse esas novas liñas de axudas por máis de 100 millóns de euros do Fondo de Transición Xusta cofinanciado pola Unión Europea para impulsar a reindustrialización e emprego nas zonas afectadas polo peche das centrais térmicas das Pontes e de Meirama. Está xa aberto o prazo para esta liña de axudas, para a cal a Xunta vai destinar 80 millóns de euros ao noso municipio e tamén a Cerceda, co obxectivo de financiar proxectos de descarbonización e renovación industrial. No programa de mañá contémplase que a charla comece ás 10 para dar paso ás preguntas ás 11 menos cuarto e despois o café networking está programado tamén para as 11:15. Esta semana tocará falar da Feira do Grelo. Son 45 edicións as que cumprimos este domingo, coa actividade xa dende o venres. Imos comezar por falar dunha que leva xa uns anos indo aparellada a esta festa. As actividades tamén por parte de Boaga. Dende hai varias edicións, a Feira do Grelo das Pontes vai máis aló de actividades directamente vencelladas con este produto, xa que o obxectivo non só é poñer o foco neste sabroso manxar, senón tamén no importante que son para a economía local os sectores da agricultura e da gandeiría. Unha relevancia da que xa nos falaba hai uns días a líder de turismo Elena López. É unha feira cultural e gastronómica, entonces esa importancia da cultura na nosa mesa hai que trasladalo tamén pois ao acompañamento da feira en actividades. Sí que é certo que hai outras feiras do Grelo, pero como ben dis tú, vender o produto e comer e compartir unha mesa, non, os veciños, as veciñas dese lugar e da contorna. Non, sí que se vai un poquinho máis alá e se intenta vestir a feira con actividades. Moitas veces tamén é por facer esa divulgación da importancia do sector primario. Nestes últimos anos o que queremos trasladar dende o Concello é que non é xente que ven aí e vende un produto simplemente. Detrás desas persoas hai moitísimo traballo, hai cuidado do territorio, hai promoción de produtos locais e da economía local que hai que trasladar aos consumidores. Ao final, estas feiras teñen que valer de escaparate para as persoas produtoras dos alimentos, pero tamén para facer ver que é unha economía que xenera moitísimo e moito máis que pode xerar. Queremos dar a coñecer tamén a xente nova, a emprendedores que queiran iniciarse no mundo tamén da agricultura, da gandeiría, pois que hai unha oportunidade moi grande no noso Concello, porque o Concello das Pontes, bueno, é industrial e vai seguir sendo industrial, pero tamén somos o concello máis grande, máis extenso da provincia da Coruña e temos un territorio maravilloso que pode producir moito máis alá. Así, na convocatoria número 45 desta xa tradicional cita do Entroido Pontés vaise contar novamente coa Federación Galega de Razas Autóctonas Boaga, que instalará na Avenida da Coruña unha exposición de animais de pura raza galega. Caliñas de mos, porcos celtas, ovellas e cabras galegas integrarán esta mostra que se poderá visitar o sábado de 10 da mañá a 8 do serán e tamén o domingo entre as 10 e as 4 da tarde. A isto hai que sumar
destacar que novamente a Food Truck de Autga, especialista en preparar petiscos con razas autóctonas de Galicia, tamén vai quedar instalada estes 2 días na Avenida da Coruña. Da man do cociñeiro Antonio Díaz, o sábado de 12:30 a 3 da tarde e xa o domingo de 12 a 3, veciños e visitantes poderán degustar diferentes tapas elaboradas con estes produtos, propostas do máis saborosas que se repartirán gratuitamente entre veciños e veciñas que se pasen por esta carpa. Pero aquí non quedan as actividades de Boaga nas Pontes para esta fin de semana, xa que o sábado ás 11:30 na carpa da Praza da América vaise celebrar un faladoiro centrado nas razas autóctonas galegas, a comercialización das súas producións e a influencia da nova política agraria comunitaria ata 2028, ademais do acordo Mercosur nas explotacións galegas. Sobre o escenario da Praza da América contarase coas opinións da Oficina Agraria das Pontes, representantes de Boaga e tamén coas valoracións do cociñeiro Antonio Díaz. Este faladoiro será de acceso libre ata completar aforo e, por suposto, haberá tempo tamén para debatir as distintas cuestións e dúbidas que plantexe o público presente. Este sábado, ademais da Feira do Grelo, temos Entroido e temos San Valentín. Pois falemos do San Valentín, a traverso da Asociación de Empresarios e Comerciantes das Pontes que pon en marcha unha nova e orixinal campaña. O vindeiro sábado toca celebrar o amor. É que como a cada 14 de febreiro chega San Valentín e iso significa unha boa oportunidade para que o comercio local incremente o seu volume de negocio. Así como xa nos teñen acostumados dende a Asociación Coempo que aglutina o comercio de proximidade e a nosa hostalería, idear unha nova campaña con interesantes premios para que a veciñanza aposte pola súa tenda de toda a vida, así mercar ese agasallo tan especial para o noso compañeiro ou compañeira de vida. O lema escollido para este ano é Póker de Cupido e o funcionamento da campaña do máis sinxelo. Abonda con facer unha compra de máis de 10 euros ata o sábado a mañá en calquera dos establecementos adheridos á campaña e gardar a factura. Xa o sábado, de 11 a 1:30, teremos que achegarnos ao mercado municipal e ali entregar o noso ticket e escoller unha carta que pode estar premiada con bonos relax, ceas, viaxes de fin de semana, vales para gastar nas tendas locais e infinidade de agasallos cos que celebrar o que queremos a nosa parella, a nosa familia ou a un mesmo, porque nunca está de máis celebrar o amor. En Castro Aúz continúan traballando en aras da solidaridade coa colabora ademais con Cáritas desenvolvendo uns obradoiros textis. Cáritas As Pontes e os estudantes de primeiro e secundaria do Instituto Castro Aúz volven unir os seus camiños da man dun novo proxecto conxunto. Así, por terceiro ano consecutivo, no centro escolar estáse a realizar un obradoiro dirixido a sensibilizar a poboación máis nova sobre o que é a moda rápida e a necesidade de facer un consumo máis sostible da roupa, apostando pola moda circular, dende a reciclaxe ata a transformación e a reutilización de tecidos. Así as cousas, xa pasado o trimestre arrancaba un novo taller no que 10 mulleres de diferentes idades e nacionalidades, vencelladas coas actividades que realiza Cáritas, están a ensinar aos estudantes de religión e do proxecto competencial as bondades de reutilizar as pezas de roupa que temos no armario ou combinar os seus tecidos para darlles unha segunda e novidosa vida. Da man deste obradoiro, os estudantes non só aprenden a combinar tecidos de prendas que xa non usan ou a coser e facer patróns, senón tamén a dar renda solta á súa imaginación e creatividade que plasman en deseños do máis atractivos que deste xeito volverán ser un must-have no seu armario. Cáritas Diocesana, de Mondoño do Ferrol e o proxecto Moda Re son os encargados de aportar a materia prima con camisetas e roupa depositadas nos seus colectores e que tras pasar polas mans dos escolares acaban convertidos en bolsos, mochilas e deseños do máis interesantes. Artigos que a finais de curso van formar parte dun mercado solidario onde todo o que se recade se vai destinar a causas solidarias. Solidaridade, economía circular, consumo responsable, todo nunha mesma aula na que tamén se aproveita para traballar valores como a convivencia interxeracional, a inclusión das persoas que forman parte dos proxectos de Cáritas na rutina local e a participación dos máis novos na sociedade máis aló do seu círculo de idade. En outro instituto de ensino medio, en Moncho Valcarce, tiveron unha xornada moi doce, aunque realmente ali tamén os fan salgados, porque estiveron facendo crepes ao estilo bretón, sen dúbida, onde máis se mantén esa tradición dos crepes franceses pola Candelaria. Un ano máis, o Departamento de Francés do Instituto Moncho Valcarce quixo chegar aos seus estudantes a tradición do Día da Candelaria. Unha festa que se celebra cada mes de febreiro nos países francófonos e que serve, segundo apuntan as lendas, para garantir unha boa colleita de millo de cara ao ano seguinte. Segundo a tradición, séculos atrás, os campesiños preparaban este prato, tanto en versión doce como salgada, para asegurarse que os deuses da natureza proveesen dunha boa colleita de cereal ao ano seguinte. Así, por unhas horas, estudantes tanto de bacharelato como de secundaria do Instituto Pontés foron pasando por grupos pola entrada do centro para preparar sabrosas crepes que acompañaron con crema de chocolate, marmelada ou queixo.
Houbo quen foi capaz de labrar unhas crepes perfectas e que incluso, tal e como manda a tradición, lles daban a volta coa man dereita, mentras que na esquerda levaban unha moeda para atraer a prosperidade e a sorte. Para outros menos mañosos na cociña, abondou con preparar este manxar con unha pinta menos apetecible, pero iso sí, igual de rica, e onde con tan só fariña, ovos, manteiga e leite, idearon un tentempe perfecto para repoñer forzas e continuar coa xornada escolar. This is how we drop the bounce. This is how we drop the bounce.
let down, whoa. In your head there's a lot of things you need to rest now, whoa. Let me take care of your mind, dear. You were my fantasy. Even when you're really not sure exactly where you wanna be, let me make believe in you. We can dream it all up, you know. I won't let you go, oh, 'cause I believe in you. Fabio Mao Valeta estivo en As Pontes, veu convidado pola Asociación Poporiña, veu falar de fungos psicotrópicos. Deixar atrás o outono e a tempada de fungos e cogumelos non implica para a Asociación Micolóxica Poupariña un alto no seu traballo formativo e de divulgación. E como exemplo, o pasado sábado convidaban a todo un referente internacional do estudo dos fungos, o italiano Fabio Mao Valeta, especializado neste caso en variedades micolóxicas con propiedades psicotrópicas. O investigador científico naturalista italiano fixo para dar a nosa vila dentro da súa xira de conferencias por todo o país en as que está a dar a coñecer o proxecto Fisioloma, unha investigación na que se aborda a presenza de cogomelos psicotrópicos en toda a Península Ibérica e tamén no Mediterráneo, e a súa relevancia dende un punto de vista cultural, mediciñal e espiritual. O experto deu conta do necesario que é coñecer este tipo de especies e os usos que tiveron ao longo das diferentes xeracións e culturas, un patrimonio tradicional que o seu xuizo paga a pena preservar. Daí xurdiu o proxecto Filosoma, que ten como obxectivo crear un arquivo científico e cultural sobre este tipo de fungos, máis aló do seu uso como sustancia alucinóxena ou recreativa. Y se está viendo que la sustancia psilocibina es una de las sustancias que tienen más eficacia para este tipo de tratamiento y al mismo tiempo menos contraindicaciones, o sea que sería una de las más saludables. Por lo cual hoy en día en Europa, decimos en Inglaterra y en Alemania, se están estableciendo unos protocolos de utilización sanitaria para estas sustancias con fines terapéuticos. Segundo defendeu o experto, os fungos psicotrópicos ou psilocibios contan cunha gran potencialidade mediciñal, unha facultade que comparten co cáñamo e que tamén tivo parte de protagonismo na sesión. Tal e como apuntou o Dr. Valeta, México é o país onde máis especies deste tipo de fungos se poden atopar e, de feito, a día de hoxe, comunidades como os mazatecos ou os zapotecos seguen a empregar este tipo de cogomelos nas súas tradicións e rituais. Con respecto a Europa, aquí están registradas 16 especies alucinóxenas, xa que son os climas tropicais e subtropicais nos que máis proliferan. Aquí en Galicia existe o Psilocibe galaecia, ao que se suman xa no resto da península o Psilocibe semilanzátea e a hispánica. Desde el 2006-2007 fue el primer año que vine aquí en Galicia y vine appositamente, en aquel entonces yo estaba en autostop, y vine appositamente para venir a conocer la Psilocibe galaecia, que es una de las especies que crecen por aquí. Y desde entonces empecé también a focalizar, a visionar un proyecto que se llama Psilosoma Project, che è un progetto internazionale indipendente che dinamizzo e coordino intentando mettere in comunicazione varie università e studiosos che resuenan, decimos, con l'interesse hacia estas setas, perché la scienza básica en las universidades tiene pocas subvenciones. Non se pagan estudios en general para saber cuál es la biogeografía de una especie. Y menos interesa por el ámbito de la legalidad de alguna sustancia, interesa hacer estudios de forma libera o incluso a veces es muy difícil realizar estudios sobre sustancias controladas, porque algunas de las setas psicotrópicas, por ejemplo la que contiene psilocibina, la psilocibina en España es una sustancia controlada, por lo cual si nosotros recolectamos
una cualquiera muestra para una identificación, esto no es un problema, porque no sabemos cuál es, la tenemos que identificar, pero en el momento que estamos de vuelta con una seda que contiene psilocibina, podemos incorrer en una sanción. Por suposto, durante a sesión que o Dr. Valeta compartiu con máis dunha dúcia de asistentes, tamén houbo tempo para plantexar dúbidas e incluso para compartir opinións sobre o uso máis algo gastronómico de certos tipos de fungos e cogomelos. Outra presentación literaria que tivemos este venres foi La sombra de la amenaza, un libro de Benigno Durán. Foi na biblioteca. A Biblioteca Ribera Rouco estás a consolidar como un dos mellores escenarios para albergar a posta de longo novos títulos e que semana tras semana este espazo convértese nun entorno perfecto para dar a coñecer historias infantís, proxectos algo máis picantes, novelas que mesturan a ficción coa realidade de outros tempos e, por suposto, creacións de todo tipo de xéneros, dende a poesía, como aconteceu uns meses co libro Pequena vida salvaxe de Roberto Hermida, ata contos para nenos, como Nariz vermello de Cris Arias, ou novelas con temas tan do día a día como La voz que no dieron callado, de Anxo Vidal, e onde se abordan o bullying e a hemofobia. Agora este listado se suma un novo título, La sombra de la amenaza, a segunda publicación do Vilalbés de nacemento pero Pontés de adopción, Benigno Durán Novo, e que o pasado sábado daba a coñecer ao público local. Durán Novo explicou o proceso creativo deste thriller coa Terracha como escenario e cun xornalista e unha policía que se verán inmersos na investigación dun crime a raíz do descubrimento dun importante xacemento arqueolóxico e dun gran segredo que debe manterse oculto. Es a partir desta idea inicial, la de un lugar concreto con un secreto oculto, cuando comienzo un proceso muy particular, que yo en mi caso pues siempre transcurre de la misma manera. Pongo el foco en una situación, en una idea, y a partir de ahí pues empiezo a documentarme, empiezo a investigar, empiezo a leer. Y durante todo este proceso, incluso muy desde el principio, cuando la historia pues simplemente es una idea que está como medio hilvanada en la cabeza y los personajes pues son una especie de boceto, aún no están bien dibujados ni nada de eso, pero ya desde ese momento tuve una sensación constante de que la historia estaba tirando de mí. La historia tiraba de mí. Yo prácticamente iba detrás de la historia. Y también tuve la sensación de que aquellos personajes que estaban solamente hilvanados, pues iban siempre un paso por delante de mí. En ese sentido, pues fue cómodo para mí. En esta novela los protagonistas se enfrentan a un descubrimiento de carácter arqueológico que genera una serie de desgracias y de muertes tremendas, y no es solamente un hallazgo arqueológico o científico, se trata de una herencia peligrosa y que cada intento de entender qué es lo que está pasando allí o cada intento de comprenderla tiene consecuencias. Cada decisión que toman los personajes de esta novela pues tiene un precio, y es un precio siempre muy alto. O autor, que tamén interactuou co público presente, da man das súas preguntas, deu conta da gran importancia da Terracha na súa obra, a que volve render homenaxe neste segundo traballo tras empregar Vilalba e os seus arredores como escenario da súa primeira novela Guardián, e que se publicaba hai xa 2 anos. Tras a presentación de La sombra de la amenaza, a Biblioteca Ribera Rouco xa está a traballar en novas convocatorias. A máis próxima será o día 6 do mes que ven, neste caso coa presentación de Memorias dun porco teixo, o último libro de relatos elaborado por Xosé Manuel Felpeto e que se presentará neste espazo nun evento que está marcado para as 8 do serán, con entrada libre ata completar aforo. E xa podemos anunciar unha nova xornada de xoves na Biblio. Para este xoves teremos de novo un convite a actividades para os máis pequenos e as máis pequenas, sempre en aras de animación á lectura. Xa é o máis habitual que cando menos unha vez ao mes os xoves na Biblio se dediquen a algunha actividade de tipo máis artístico e onde os pequenos e pequenas participantes poidan dar renda solta á súa imaginación. Así este xoves toca precisamente coller lápis e rotuladores de cores para desfrutar dun obradoiro de debuxo de caras. Vai ser da man da ilustradora Silvia Rábade, que vai dirixir unha sesión na que durante 90 minutos os nenos e nenas que se anoten aprenderán dun xeito moi sinxelo a dar vida a unha faciana e distintas expresións da man de distintos estilos de debuxo e de técnicas. O obradoiro, que botará a andar ás 6 da tarde na propia biblioteca, é de participación gratuita e está dirixido a crianzas de 5 anos en diante. Iso sí, as prazas son limitadas, polo que para asistir vai ser necesario anotarse estes días previos no teléfono 981 102 562 ou ben achegándose ás propias instalacións da Biblioteca Municipal.
Repasamos agora o que deu de si o Campeonato Galego de Karting que veu ata as Pontes na primeira proba, na inaugural. As Pontes acolleu nesta fin de semana a primeira proba federada da tempada autonómica de karting. Máis dun cento de equipos tomaron parte nunha competición do máis exitosa, sobre todo entre as categorías de menor idade. Con respecto aos gañadores, o asturiano Luis Fernández García foi o mellor clasificado na categoría raíña, a KZ, seguido de Jorge Suárez e César Álvarez García. En xuvenís gañou Alejandro Méndez, mentras que Ramiro Martín foi segundo e Álvaro Castro terceiro. Xa en mini novel, o primeiro posto obtivo Surayen Díaz, seguido de Alex Pais e Adrián Sapalev. E en mini resultou vencedor Daniel López, mentras que Enzo Prada foi segundo e Alex Busto terceiro. En Rookie Vortex gañou Alex Fernández, seguido de Carmen Pintor e Lucas Pardo Barreiro, e en Rookie Llame o primeiro posto obtivo Bernardo García, seguido de Neizan Granda e Pablo Cardos. No que respecta á escola IRT, o vencedor resultou ser Alister Cenador, seguido de Dylan Blanco e Iván Fernández. Finalmente, en senior, o vencedor resultou ser Saúl Vaz, mentras que segundo foi Brais García e terceiro Nicolás Rodríguez. As Pontes foi anfitriona tamén esta fin de semana de outro campeonato galego. Falamos de piragüismo, falamos das modalidades de dous tripulantes, canoa e kayak. Organizona o grupo xuvenil. O Encoro da Ribeira volvía a vestirse de gala esta fin de semana damando unha proba autonómica. E que tras varios anos, coas augas do lago como protagonistas, nesta ocasión o grupo xuvenil apostaba pola presa da Ribeira como escenario para o campeonato galego en categorías de C2 e K2. Así as cousas, as Pontes acollía máis de 700 participantes e unha trintena de equipos de toda Galicia no campeonato autonómico destas disciplinas, na distancia de 3 km. En canto ás clasificacións por equipos, a categoría senior masculina tivo como vencedor o Clube Fluvial de Lugo, que sumaba 339 puntos por diante do Clube Piragüismo Rías Baixas Boiro, segundo con 284, e do Clube As Torres Romería Vikinga, que pechou o podio con 180 puntos. Na categoría senior feminina, a victoria foi para o Club Ría de Betanzos con 181 puntos, seguido do Club Náutico Pontecesures con 132 e a Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra, terceira, con 131 puntos. A categoría xuvenil masculina finalizaba co Club de Mar Ría de Aldán Galdón impoñéndose con 358 puntos por diante do Clube Ría de Betanzos, segundo con 284, e o Clube Piragüismo Río Verdugo, terceiro con 170. En xuvenil feminino, o triunfo foi para o Clube Cofradía Pescadores de Portonovo, que sumaba 188 puntos, tras delo Náutico de Cobres con 119 e o Clube Ría de Betanzos con 118. A categoría cadete masculina terminou co primeiro posto para o Clube Confradía de Pescadores de Portonovo con 284 puntos, por diante do Club de Mar Ría de Aldán Gandón, segundo con 186, e o Club Náutico Pontecesures, que foi terceiro con 119. En mulleres, a victoria foi para o Clube Náutico de Cobres con 194 puntos, seguido do Clube de Mar Ría de Aldán Galdón con 193 e do Clube Ría de Betanzos terceiro con 177. En veteranos masculino, impúxose o Grupo Xuvenil de Piragüismo con 190 puntos por diante do Clube de Mar Ría de Aldán, segundo con 186 e do Clube de Ría de Betanzos terceiro con 137. Na categoría feminina, o primeiro posto foi para o Club de Piragüismo Líbico con 70 puntos, seguido do Ría de Betanzos, segundo con 67, e o Clube Cabanas KDM, que foi terceiro con 64 puntos. Na categoría infantil masculina, o Club de Mar Ría de Aldán acadaba a victoria con 902 puntos, seguido do Clube Confradía de Pescadores Portonovo con 244. En mulleres, a victoria foi para o Club Náutico de Cobres con 194 puntos, seguido do Clube de Mar Ría de Aldán con 193 e o Ría de Betanzos, que foi terceiro con 177. No eido individual, temos que salientar a nivel local o papel unha vez máis dos veteráns. O K2 de Antonio Polo e Ernesto Gancedo quedaba ás portas do triunfo e deberon conformarse coa prata. Fora das medallas, por moi pouco, quedaba o barco de Bruno Rodríguez e Adrián Paz, e xusto detrás, en quinta posición, remataban José Antonio Menéndez e José Ángel Pico. Outros postos salientables foron o oitavo lugar de Adrián Filgueira e Omar Penabad en xuvenís, o 23º lugar de Xalo Romero e Daniel Ferro, neste caso en cadetes, e tamén o posto de Xalo e Antón García en senior. E repasamos tamén outros resultados da fin de semana no deporte. O Cedas Pontes non puido puntuar na visita a Coruña para xogar co Orillamar. Caía por 3-0 nun choque no que os herculinos desarbolaron o cadro azul con efectividade. A diferenza estivo nas áreas. Os locais estiveron expeditivos na propia e resolutivos en ataque, e os nosos pagaron os erros nas dúas. A vindeira semana, os ponteses reciben a un rival directo, o Oural, que lle saca tan só 6 puntos, os mesmos que o Cedeira, que marca os postos de salvación. Pola súa parte, o equipo de veteráns viso sorprendido polo Uxes, que arrancaba neste caso un empate na casa.
1-1 por parte do equipo colista que rabuñaba un punto que lle sabe a gloria nun partido moi traballado no que se aliaron coa fortuna e salvaron os mobles. A xornada vindeira terán derbi, visitarán o Cedeira. O equipo feminino segue a súa boa racha e xa son terceiras na Liga de Fútbol 7 logo de superar unha dura proba esta semana ao recibir, neste caso en inferioridade, o Cambre B. Gañaban cómodamente por 5-1 con dobrete de Noelia e de Nerea. Xa en fútbol sala o Esteo volvía a gañar, aínda que tivo que sufrir un bo susto co Deportivo Laviana. Os asturianos marcaban xa no primeiro minuto e chegaron a poñerse 0-3, resultado co que se chegaba ao cuarto de hora. Un gol antes de irnos ao descanso dos locais deixaba a segunda parte a expeditiva dunha remontada que semellaba lonxe. En apenas 10 minutos, dende o regreso, o Esteo foi quen de igualar e aí minaba a resistencia dos visitantes. Os nervos cambiaron de bando e o resultado ia ata un 7-3 final. Xornada propicia para un Esteo que se está a converter no único que segue o ritmo do intratable Leis de Pontevedra, mare que aínda os separan 9 puntos, pero xa saca 7 o terceiro e ten 9 de diferenza con respecto ás prazas de playoff. Pola súa parte, o Esteo B perdía por 7-0 co Royal School. Xogará agora co Estrada Futsal, rival directo para, neste caso, fuxir do descenso. Os cadetes goleaban o Narón 0-6 e os infantís empataban a 3 na casa do Narón Freixo. En Alevíns perdían os dous os A 4-1 na visita ao Freixo e os B 8-2 en Pontedeume. No derbi de Benxamíns gañaba o Lago Esteo por 5-2. Seguimos falando do Lago Sport que caía na casa ante o Inversia da Estrada. Tan só puideron acadar o gol da honra perante un vendaval ofensivo dos visitantes. Os vicelíderes deixaronse en puntuar os locais que agora terán que visitar o Pontedeume co que están case a par na táboa. Pola súa parte, o equipo feminino tampouco puido coas ourensas das Burgas. Aínda que foron sempre a remolque e nunca lle perderon a cara ao partido, mantiveronse a tiro ata o final. Caían finalmente por 4-7 nun partido no que o peor foi a lesión da local Azuleima. En rugby, segue sen poder ser e o Fendetestas volvía a perder. Caía en Lalín por 41-18 nunha xornada desapacible de moito frío e de auga. Os locais saíron máis enchufados e abriron fenda na primeira parte para logo xestionar a reacción visitante. Cada vez que os verdes mandaban territorialmente, os do Deza respostaban ao pé sumando puntos con golpes de castigo para manter as distancias. Ímonos agora ao baloncesto, porque tivemos derrota do equipo de minibásquet mixto que perdeu en Ferrol por 81-66, male xogar un bo partido. Pola súa parte, o equipo infantil caía por tan só un punto, 66-65, na cancha do básquet Ferrol. Ilusionante fin de semana xa para os nenas do Hockey Club As Pontes, porque o equipo alevín vendeu cara á derrota co Dominicos nun partido moi disputado perante un dos favoritos da Liga na mañá do sábado. E onte tiveron a oportunidade de saltar á pista do Pazo dos Deportes de Riazor nun partido de primeira división. Xogaban unha exhibición no descanso do Liceo ante o Barcelona, podendo coñecer de preto os seus ídolos. Foi todo por hoxe, foi todo por esta xornada de luns. Mañá martes, mañá 10, mañá volvemos, mañá esperamos contar contigo. Quedamos aquí na televisión local de Camañá. Grazas, boa noite e bo descanso.